ecosistema. O galego. O galego. Complicado porque querería mantelo dentro dese ámbito do ecosistema, pois pouco máis ou menos que o aire dese ecosistema. Pois casi volvería ao mesmo, pero paisaxe. Cultura. Tribu. Emigración. Home, aí non querería contestar cunha soa palabra. Eu, respecto de emigración, casi podería facer un xogo ambivalente. Por un lado, globalidade, que sería unha forma de ver emigración en termos positivos, casi diríamos, pero por outro lado... Recordamos a todos os visitantes que evacuaren Finisterre pecho das súas instalacións, polo que desplegamos que se revisan as portas de saída. Esperamos que disfrutaren esta visita e confiamos veros de novo próximamente. Moitas grazas. Recordamos a todos os visitantes que el Acuario Finisterre ha cerrado sus instalaciones, por lo que les rogamos que se dirijan a las puertas de salida. Esperamos que hayan disfrutado de esta visita y confiamos en verles de nuevo próximamente. Muchas gracias. Y por otro lado, bueno, é innegable drama, porque é a cara oscura da emigración, claro. Supervivencia, que non consigue recordar, está morto, está abocado á traxedia. Indispensable. No meu caso, sangue. Ría, a cubillo, a coubo, tobo, recuncho, fogar, cine, outra realidade, imaxe, pois case como Atlántico, sangue tamén. Non podería vivir sin ela.